amiguiños, hoxe imos vos falar de algo moi especial, pero se queredes saber o que é esta adiviña debedes saber. Agora vou cantar partindo dos meus amores. Dígame, que é un pastel tirado de varias flores? Moi ben, así é, imos falar do mel. Dun mel moi especial que nace das colmeas da escola do Incio. Todos os anos, desde xa vai para 20, nos primeiros días do outono, os nenos do colexio do Incio viven unha experiencia moi especial que non é frecuente que aconteza nos centros educativos. Fan eles mesmos, dirixidos polo mestre e apicultor Manolo Gómez, a castra do mel, como se di polas terras de Sarria, ou esmelgar, que din no norte de Lugo. Este ano serán os rapaces e a rapaza de primeiro de ESO os encargados de sacar o mel. A primeira hora da mañá xuntan todos os aparellos necesarios e desprázanse ata unha finquiña carón do depósito municipal de augas do Incio que se atopa a poucas ducias de metros do colexio. Nada máis chegar ao lugar próximo ás colmeas, os rapaces reciben as primeiras explicacións por parte do experto apicultor Manolo Gómez.
rescataron da presencia dos estudiantes, polo que continúan coa súa rutina diaria, pero xa falta pouco para que se vexan alteradas pola presencia dos apicultores. Parece que veñen aí. Manolo, o mestre dá a volta. Algo se lle esqueceu. Aproveitemos para facerlle algunhas preguntas sobre o que imos facer. Aquí estamos preparando as cousas para comezar. Conto do afume e todo eso. Sí, que materiales imos usar? Pois o primeiro que temos que facer é encender o afumador, para que as abellas nos permitan manipulalas, non? Logo ir con cuidado, afumar primeiro, non dar demasiados golpes para non excitalas, e ir sacando os cadros e quitándoles as abellas. Como preparamos o afumador? O afumador, pois preparámoslo, encendemos un papel e logo botámoslle folla de pino, folla seca. E finalmente con un pouco de erva, non? E logo tapamos con erva verde para que nos sirve de filtro, mesmo para enfriar o fume, que non seja tan quente. As ferramentas que se precisan para facer a estación do mel da colmea son poucas. Son poucas, o afumador, o cepillo para limpar as abellas e as pinzas para levantar os cadros. Para limpar, o sea, para que as abellas non vayan nos paneis que se meten... Que se meten no coche, claro, para non levarlas para nas andas, non? Efectivamente, limpar os paneis para non levar abellas para a casa. Bueno, e que supón para os nenos vivir esta experiencia? Ti que levas tantos anos bautizando no mundo da apicultura os nenos do Incio. Pois algúns están interesados, non? Mesmo houve algún que chegou a ter abellas na casa, o sea, a facerse con colmeas e ter unhas cantas ás que cuidaba e lle sacaba o mel. Outros, pois, é unha novedade o primeiro día, e logo, como en tantas outras actividades, pois, podelles interesar máis ou menos. O afumador xa está listo, co arume seco dentro e as ervas verdes que actuarán de filtro. O resto das ferramentas, cepillo e pinza, tamén. Imos aló, comeza a aventura. Estamos ben protegidos e cun experto ao noso carón. Pero aínda así, non deixamos de preguntarnos se nos picarán. Será moi doloroso. Para xa. Para. Sobralles. Para o calma. Estás dando unha comida que estaba lendo. Limita a fazer o coucho. Por ali. Porque senón non facemos. A verdade que é isso. Con isto. Ya aquel humano. Mételo aí. Alfa. Cuidado, Cali. Pero ali, botón. Non vamos matar a vellas, parece que estás aí como se disparases. Como no puedo disparar. Date tranquilo. Dios, como pega nos... Canto máis caladiños ten. Está cheo de mel, Pedro. Que maravilla. A top. Ui, temos traballo esta tarde. Vale. Ya era mellor que non. Tanto menos os afumes mellor, menos contaminas. Teño que andar deprisa porque... Se morre algún, non pasa nada. Quer dicir que non é día para poñerse con explicacións nin nada porque terminan cabreándose. Claro, xa. Vou sacar, además, 3 altas de mel levan cachos sacadas. Esta ten algo. Esa está cheta. Dios, Mira, se están está a top, bien. temos por aí 60, 70 kilos. Está a top. Isto parece que os cascas. Dixemos que había que estar calados. Sí, moi ben. Vale, para xa. Vamos, para. É así, é como esas turmas.
fume fai que se poñan a comer mel. Elas, por instinto, deben temer o lume. No, no iba. Ah, vai. É igual. Entonces, ao comer mel, ao fartarse de mel, despois resulta máis difícil lograr o autónomo para acabar o guiñón. E esa é a razón de que a xente fumar cada vez que se ven a comer. Non van por mí. Sácame de aí, Cris. Porque se va escapando hasta as orejas. Mira, eu de todos os anos que levo nas abellas, ningún ano as encontrei así. Cando normal son 20, 30, 30, non? Hombre, podes ter algunha de 40, de 50, algunha colmea, pero despois, pero este ano non moitas. Deixa un minuto. Aí, vai. Veña. No, lle... Non. Tú tamén tens colmea, Xavi? Que nos atende? Tiña, ahora xa non. Fártanse de Pois mel. mira, esta colmea pode ter, si están as dúas cheas, como parece, como 45 kilos, unha cousa así, Aí, pois, indo é. que son moitos kilos. Manolo tiña razón que non coñecía. Un pouquinho de fume, Dani. Que xa está a cousa poñéndose...
experiencia hoxe na Castra do Mel? Ben, É a primeira vez que vides? sí. No, cando viñamos curso infantil. Bueno, viñáramos unha vez cando estábamos infantil. Ajá. Tivechedes máis sorte que min, non? Sí, Sí. algunha máis, sí. Non vos picou ninguna abella? No, Bueno, participachedes en algo? sí. Sí. E que fixechedes? Traendo as alzas pa o coche. Parece vos unha experiencia bonita? Sí. Sí. Algo de medo cando salen todas, pero bueno. Sin medo por qué? Porque poden trincar. Bueno, picar pican, pero tampouco é pa tanto, eh? Xa. Digo eu, nas vosas familias hai colmeas tamén? Ou é a primeira vez que tedes... Mi aba é tan irmão que ten 6 colmenas. Ajá. No, nós penso un primo sí que debe ter algunha, pero... Pero bueno, é no cole así o único contacto que tes coas Eu abellas, vou non? axudar ao meu. Sí, eu sí. Eu vou axudar. Moi ben. Bueno, pois imos hasta o cole para seguir co proceso. Vale. Vale. Con a casa botei amoníaco. Vamos hasta o colegio logo. Anduche moi lista a sacar un guante. Claro. E despois a listeza. E además, estes deixan aí un couso. Home. Eu as abellas nunca lle vin deixar eso. Si, as abellas deixan a guillón, a vespa non, que a vespa morde ca boca. Pois a min cando che me picaré, a min non che me deixo eso. As avespas non deixan nada, morden e despois enche o dedo, pero non pasa nada, pero as abellas deixan o guillón. Tengo unha fame que se me dá. Ahora, pero merda. Hemos los barcos, ¿no? Vamos a deixar na cosa. Un coche. Ponte para lá. Ahora toca comer. Pero foi o Franco picando e estamos ao colexo. Era mellor Unha estar. parte estuve. Eu estaba en tus cosas hasta... Está moi duro. Ya, Juli, ¿qué fue? O Ali vai matar a filha na comida. Uma chaqueta. Também tinha chaqueta, que é uma luta. Vou esperar por aqui. Sobre ruedas. Sobre ruedas. Vimos do Mel? Oye, que va a romper la cámara, hombre. No. Que yo que voy de lujo torto. Vimos do Mel, alguna vez foi ao Mel vostede a sacar o mel das colmeas? No. Non. Yo de Caradolla aquí. Ah, Ele non ten pinchado ningún. Non ten pinchado ningún. No. A mí sí. Yo soy el soltero eterno. Por conveniencia. e vostede foi a sacar o mel alguna vez? No, ahí ya me he sacado muchos, claro. Sí. Pues. Xa hai moito tempo que non vai a Castra do Mel? Xa hai moito tempo que non vai a Castra do Mel? No, no xa hai tempo. Con Barcelona, e despois del piso aí en Sarria, por aí xa. Moi ben. Ahora, pasaron bien hasta la vista. Que vaya ben, que vaya ben. Hoy non tenemos clase porque... Que hacer fiesta. Pois do como sacar o mel. Venimos a sacar el mel e... Sacar o mel e Nos pincharan. Hay que hacer todo el proceso ese. Lleva mucho tiempo. Anda aí unha. Como foi? Como foi? Espera que andamos cerca de mí todas. Eu fixen así e matei unha. Elas puñaron todas por mí. Pero, como matache un? Eu tamén matei. Sí. Bueno, pero eso é casi... ten intención de que te pinchen necesariamente, non? Pode ser. Pode ser ou é. E a Cato a matei. É que pintaría isto? Están ben pintados, pero... Coles. Vamos a entrar logo.
Hay que tirar as salsas. No, esperámoslo só. Hay que traer as salsas para dentro. Por eso, esperamos aquí. Vamos deixar as cadautas aí, Sergio. Eu vou desaparelhar-me deste porque estou... Trai. Deixa a pelota. Vamos a ver, é verdade. Bueno, ahora xa podemos quitar isto. Miren, Nada hai unha, Pero, ai, Dios mío. A mellor será das caixas no laboratorio. Sí. Pois a mellor creo, E ben, non sabes que... Bueno, a experiencia é moi positiva, desde logo que aprendes moito coa práctica da castra da mel. O que pasa é que as picaduras sí que doen, Vale, Manolo, que xuntas pouco, vale. Sí. Claro. Non, así non. Carai, Manolo. pero que faz? E que necesidade de matar a abella? Entón, Non lle pasa nada, né? A ver, trae que levamos Non é necesario matala. Vamos a ver. Pousade aí, sí. Mira, hai que hai dúas. Esas botas de fora xa está. Ai, Manolo. A mellor vai encher esta para túa colmena. Olá, vai picar aí. Canta sobre aí dentro. Mira onde eu. Vai picar ali a Bueno, pois marica. hai outra. Deixa. Oh, tamén Solta allí. A ver, está. Sí. levantar un... Mas uno. Que pasa? Hai un... Non, deixa, non pasa. Non, é que se está... Escapa con Hai outro que está solto. No, Ese para... leva tú na mão. Dentro do cubo. Sí, será, pero espera. Que caen para baixo. Caen para baixo. Espera, espera. E levámonos Para con que se pingue. Te vai a pegar unha Dentro da lanterna. frigidora. Xa o podemos levar. Non hai nada máis que... Levamos dúas. Pero, como se Entón vai? podes con dúas. Espera. Dani, tú yo Leva yo de boa, Tranquilo. Dani, tú yo levamos un Que pasa? Que non podo probar o cu? Espera. Ai, por favor. A ver, agarra. Sí. Está allí. Non caio. Non está. Vou con vos para descargarnos. E nós levamos unha destas ou, Manolo? Xa Pesa un moi. Pesa un moi. No, falou. Veña, levase desto. Mirade, mire comigo. Hai máis cousas para levar. Sube. Imos pola rápido. Vai ben. Vai ben, sigue para atrás. Oi, por onde imos agora? Agora. Cuidado. Sube. Molinho. Sube. Ai, agora. Veña. A ver, Cristina, bote unha mão. Cristina, deixa, levo cheo. Tráeme tú esas cousas. No, tira. No, porque mancha e piace. Vai para aquí. Mas Manolito,
Imos por outra. Todo eso para lá, atrás. Pon o lixo daqueles lugares. Este lugar, non. Vai unha servilleta, Paco. Hai que ir a poñer o saco. Cris, dame unha chaqueta. Eli, dame dos acá. Hai que ir arriba a poñer o saco. Por veña, vamos, que ainda sacamos. Eu quero ir aquí. Vamos coller o tapón. Vamos, que cambiarnos. De quitar o pantalón, que a mí... Vai na súper.